A periferia da cidade de Lugo ofrece unha grande riqueza natural. Achegámonos a un destes máxicos lugares. Descubrimos o Veral. A poucos kilómetros da capital das murallas atópase a parroquia lucense de San Vicente do Veral. Un lugar con interesantes espazos naturais, entre os que destacan varias rutas de sendeirismo. Unha das máis coñecidas é a das Chousas, a senda ideal para realizar con nenos en familia. Conta con 3 kilómetros e adéntranos no típico bosque galego no que o musgo acompaña o camiñante durante todo o percorrido. Atravesando presas, antigos muiños e as afamadas chousas, bellos camiños murados polos que antigamente avanzaban os carros. A ruta parte da Aula da Natureza do Veral, un centro para coñecer en profundidade esta contorna incluída na Reserva da Biosfera Terras do Miño e que promove actividades para descubrir a zona. A mellor época do ano para visitar este enclave é no outono, cando a zona amosa a súa estampa máis idílica, chea de explosivos tons marróns, ocres e verdes.